Tempo. Tempo de furanchos. Os furanchos poden estar abertos desde o 1 de diciembre hasta o 30 de xunio. 3 meses, podes elixir os meses que queiras. Nós facémonos sempre en marzo, abril e maio. Este ano, pois febreiro, marzo e abril. Teñen todos en común o loureiro como sinal. Sempre que empeza a temporada do furancho, ponse un loureiro pois ao lado da porta. Despois incluso se vai secando co tempo, cando cerra xa está seco. Pollo, ás 6 da tarde. Susi prepara o todo para abrir. Cortar pan. Empezamos o ano pasado e moi ben, a verdad. Unha experiencia nova, moi bonita. A min gustame moito falar coa xente, que falas con eles, que che contan un pouco, bueno, a súa vida, eu a miña. E temos viño tinto, temos catalán, ten un color rosadito, temos o blanco blanco, e este é o albariño. Seguimos en Pollo. Pasan das 7 da tarde. Viño que che sobra da propia colleita, que é consumo propio para ti, e o excedente, por si o podemos vender aquí no furancho. Aquí, teóricamente, nada máis que podes vender agua e malo viño. Non podes vender outro tipo de bebidas. Que tal o viño? Está bo ou non está bo, Fernando? Pois está igual que o ano pasado. Bo, logo, non? Non podemos vender as tapas que queiramos. O que sí pode traer o cliente calquer cousa, comelo, por conta súa propia, eso sí. A xente aquí, pois, comunícase moi fácil. Nun restaurante ti vas á túa mesa, coa xente que foche, e non te diriges ás mesas do lado. Aquí, pois, a xente a veces comparten mesa uns cos outros. E hai pouco recibiu este furancho certa clienta inesperada. Estivo a princesa de Asturias. Sorprendeume a súa atitude, que foi moi simpática e dixo gracias en todo momento, e incluso nombroume o viño albariño, que me pareceu curioso. Somos aproximadamente unhas 15 familias neste puebliño pequeniño de arriba. Todos tiñen viño. Ahora mismo, prácticamente, hai 2 casas que teñen viño, os outros 10 cortaron todos os viñedos. E gracias a ver os furanchos hai algún viñedo, senón as terras estarían totalmente a monte, quedarían a monte. Ponte Sampaio, arredor das 10 da noite. Este é un baixo dunha casa. E máis abaixo está a bodega, claro. Aquí temos mencía con caíño de tinto e albariño de blanco. Xa ves, rapaces, maiores, medianos, moito matrimonio, de todo, Da xuventud moi ben, Eu estou moi contento coa xuventud que ven, se portan de maravilla. Porque cando ven xuventud que tes meda que, bueno, que che van, non, che deixan hasta a mesa recollida. Moi ben a xuventud. Chámanse furanchos e chámanse tamén loureiros.